O candidato popular á alcaldía en Pontevedra amosou o seu desacordo co presente uso da xestión de residuos na cidade, xa que, segundo Rafa Domínguez, o plan actual non acada os obxectivos que se esperaban. El Partido Popular está en contra de la forma que está utilizando el compostaje el Concello de Pontevedra. ¿Por qué? ¿Cómo tiene que ser el compostaje desde el punto de vista del Partido Popular? Económicamente sostenible, con una adecuada planificación, con un predominio rural eficaz e incentivado, no obligatorio. Domínguez afirma que a inversión no novo modelo en comparación coa xestión da compostaxe nestes momentos é ínfima. Ademais, o presidente popular de Pontevedra reprochoulle ao goberno de Lores o gasto de case 1,5 millón de euros nun proxecto que considera fracasado e improvisado. Son recursos que desde nuestro punto de vista se podían haber utilizado en otras cosas como programas de contratación, como transporte público, como ayudas al pequeño comercio, como que el modelo de ciudad se expanda a los barrios o mejoras en las parroquias. O plan proposto polo Partido Popular baséase na retirada dos composteiros comunitarios ubicados na zona comercial e na implantación dun programa de recollida porta a porta que, aseguran, é máis económico, ecolóxico e sustentable. Se va a hacer en cada comunidad de vecinos, que tendrán ellos la obligación de sacar la basura en un horario determinado. En este caso sería de 8:30 a 11 de la noche. El Concello se va a poner o se pondrá de acuerdo con todas las comunidades de vecinos. O programa implicará a reducción do 25% no recibo do lixo en zonas urbanas daquelas comunidades veciñais que se impliquen activamente e, no caso do rural, propón o incremento da frecuencia de recollida de residuos, que nestes momentos é insuficiente. Hablamos de un nuevo modelo de recogida de basuras, un modelo que funciona, un modelo que es ecológico, un modelo que es absolutamente a favor del reciclaje, porque se hace el reciclaje y que conciencia profundamente al ciudadano, que funciona en otras ciudades, no inventos nuestros. Por lo tanto, yo creo que desde el Partido Popular decimos modelo sí, compost no, decimos modelo sí, contenedores de basura, como tenemos en nuestra ciudad, en las zonas céntricas, no. O obxectivo é facer de Pontevedra unha cidade limpa, a favor da reciclaxe e á vangarda na cuestión da compostaxe, como xa ocorre noutras cidades españolas e europeas.